Xornada caótica en Pontevedra no arranque da segunda campaña de vacinación masiva. Ás portas do recinto feiral da cidade congregáronse dúcias de persoas agardando para recibir a súa dose de AstraZeneca. O retraso que se foi acumulando ao longo da tarde provocou grandes aglomeracións e tamén a indignación de moitos veciños pola falta de organización. Unha escena que non se repetiu no resto de centros de vacinación da nosa contorna. En Fexdega, en Vilagarcía, no Hospital do Barbanza, a xornada transcorreu con fluidez e sen ningún tipo de contratempo. Que tal, saudos? En total, no conxunto das áreas sanitarias de Pontevedra e o Salnés e de Santiago e o Barbanza están convocadas máis de 28.000 persoas nadas entre os anos 56 e 61. De contado falamos deste asunto, agora titulares. O Sergas anuncia cribados no Grove. Vai haber un masivo a 2.600 veciños de entre 19 e 49 anos e tamén varios nos centros educativos a partir de mañá. Avanzan a bo ritmo as obras da estación de autobuses de Pontevedra. A Xunta calcula que estarán rematadas a comezos do verán. O Concello de Vilagarcía da Plantón a Xunta no inicio das obras de mellora da seguridade viaria do cruce de San Cibrán. O delegado do Goberno estivo acompañado só por representantes do PP. Preocupación na Pobra por unha nova vaga de roubos. Veciños e comerciantes reclaman unha maior vixilancia e presenza policial nas rúas. Ribeira contará cun módulo cuberto de atletismo. O Concello formalizará un convenio coa Secretaría Xeral pro Deporte para a súa construción. Pois, como víamos ao comezo das novas, as primeiras horas desta segunda campaña de vacinación masiva deixan en Pontevedra imaxes caóticas e grandes aglomeracións. As portas do recinto feiral da cidade foronse formando ao longo desta tarde longas ringleiras que facían difícil cumprir coa distancia de seguridade. O retraso que se foi acumulando a hora de suministrar as doses ocasionou tamén o malestar de moitos dos convocados. Pola contra, no pabillón Vilagarcián de Fexdega e no Hospital do Barbanza, esta xornada transcorreu sen incidencias, con total fluidez e sen ningún tipo de aglomeración. O dispositivo está en marcha e vai permitir vacinar a máis de 28.000 persoas nas áreas sanitarias de Pontevedra e o Salnés e de Santiago e o Barbanza. Esta tarde comezaron a administrarse a esas primeiras doses os nados entre o ano 1956 e 1961. Van recibir a vacina de AstraZeneca. Máis de 28.000 persoas das áreas sanitarias de Pontevedra e o Salnés e Santiago e o Barbanza están chamadas a vacinarse contra a COVID-19. Galicia comezou hoxe a segunda quenda de vacinacións masivas cos nados entre 1956 e 1961. Dende esta tarde ata o xoves recibirán a primeira dose de AstraZeneca. Co recinto feiral de Pontevedra e Fexdega en Vilagarcía e o Hospital de Barbanza convertidos unha vez máis en escenarios de vacinación. Cada vez se demostra máis que este asunto co cumprimento das normas, mentras non cheguemos a esa porcentaxe de inmunidade que nos daría certa tranquilidade, a vacinación e a saída a todo este pesadelo que levamos un ano vivindo. Entre o xoves e o domingo convocarase os nados entre 1942 e 1946. Eles recibirán a vacina de Pfizer. A capacidade de vacinación é moi superior ás doses que se están administrando, pero que non chega máis, por lo tanto, si como se nos manifesta agora vai chegar durante este mes de abril un aporte importante, por suposto que a Xunta de Galicia estaría preparada para administralas nunha cantidade moito máis importante. Chegamos a falar de 100.000 dosis diarias que se podían administrar. Mentres avanza o proceso de vacinación da poboación e aínda pendentes dos efectos que a Semana Santa terán as cifras de contaxios, dende a Xunta adiantan que a intención é manter polo de momento as actuais restricións sanitarias. Hai que esperar uns días máis para ver os efectos, as consecuencias destes días de máis mobilidade, por lo tanto, agardemos uns días máis. Adiantou onte o presidente da Xunta de Galicia que imos manter uns días máis as restricións, as normas actuais. Creo que vale a pena, vendo que é posible, e o temos ao alcance da man, evitar unha cuarta ola, e vendo o que está pasando noutros lugares, algúns moito máis próximos a nós. Rueda apuntou que, a pesar de que sempre hai incumpridores, a poboación está cada vez máis concienciada da importancia de cumprir as normas sanitarias para frear a pandemia.
Bueno, mantense a tendencia ascendente nos casos registrados na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. Os datos do Sergas confirman 22 contagios máis ca onte. Tendo en conta o número de altas registradas, a cifra total sitúase nos 251 casos activos, 5 máis que onte luns. Nas últimas 24 horas realizáronse case 300 probas PCR. Tamén empeora a situación nos hospitais da área sanitaria. Son 20 os pacientes ingresados con COVID, 4 máis ca onte. En canto a unidade de críticos do Montecelo, hai só unha persoa que está ingresada. Ademais, hai outros 231 positivos que se recuperan nos seus domicilios. Dende que comezou o plan de contingencia da pandemia na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés, curáronse 12.470 persoas. Pola contra, hai que lamentar o falecemento de outros 167 pacientes. Por concellos, o número de contagios sobe en Pontevedra en 3 novos casos ata os 59. Tamén medran en Vilanova, pasando de 7 a 9. Non hai cambios en Cambados, que se mantén nos 10, e en Poio, que continúa con 12. Ademais, chega a preocupar especialmente Sanxenxo, aínda que hoxe non se rexistraron novos positivos, os casos activos continúan sendo 37. Preocupa o concello de Sanxenxo, pero tamén o do Grove. O municipio pasou en cuestión de días a estar libre de COVID a ter hoxe 40 casos, 4 máis ca onte. Preocupa tamén a alta incidencia acumulada, en especial a 7 días, que se sitúa nestes momentos en 304 casos por cada 100.000 habitantes. Ante esta situación, o Sergas anuncia cribados na vila. Van comezar mañá mesmo no Instituto Monte da Vila, no que se someterán ás probas 400 persoas, e no Colexio Conveniño, onde o cribado testará a máis dun cento de persoas. O xoves os cribados estenderánse o IES As Bizocas e o Rosalía de Castro. Ademais, entre o xoves e o sábado vaise facer un cribado masivo no pabillón Monte da Vila a 2.600 mecos. Convocarase os veciños de entre 19 e 49 anos. Ante a evolución dos datos, no concello contan xa con novas restriccións, dan por feito que van pasar ao nivel alto e que mesmo poderían situarse no nivel máximo, que implicaría peche perimetral. Será o Comité Clínico que propoña nas vindeiras horas o cambio de nivel pro Grove. Bueno, pois o alcalde do Grove fala dunha situación preocupante, aínda que non o atribúe á Semana Santa. Cacabelo sospeita que nas últimas semanas na localidade baixouse a garda. Podemos marcar unha comparativa entre unha causalidade entre Semana Santa e positivos no Grove? En principio non, porque os positivos de Semana Santa en todo caso se verán agora a partir destes próximos 10 días, non? Os casos que estamos detectando realmente veñen de unidades familiares, de xuntanzas en entornos privados sin ventilación, posiblemente cunha relaxación importante das medidas. Pois pendentes de novidade no Grove, pero tamén pendentes de calquera decisión que chegue do Comité Clínico no Concello da Pobra, porque queren coñecer que vai pasar co municipio se entra ou non no nivel máximo de restriccións. A incidencia acumulada dos últimos días, hoxe por riba de 355 por cada 100.000 habitantes, podería ser determinante para a toma desta decisión. A espera da última decisión do Comité Clínico, que deberá determinar o peche ou non do Concello polo incremento no número de contaxios, a última actualización do Sergas cifra en 33 o número de casos activos, 2 máis ca onte, cunha incidencia acumulada de 355 por 100.000 habitantes, a 14 días. Estamos ao inicio do que pode ser a cuarta ola. Nos vamos a confiar na decisión do Comité Clínico e, por suposto, vamos a acatala. Consecuencias, pois, bueno, ese peche perimetral, tamén directamente sobre a hostelería, se chegamos ao risco máximo, porque terían que pechar, solamente podían servir a domicilio e comida para levar. Ante esta situación, o Concello segue aumentando as restriccións. As xa anunciadas estes días referidas ao peche das instalacións deportivas e parques infantís, así como tamén as dependencias da Casa da Cultura e da Mocidade, a Biblioteca Municipal, a Oficina de Turismo ou o Museo Valle Inclán, entre outros, ademais de potenciar o teletraballo do persoal municipal para evitar os contactos. Hoxe dá un paso máis, anunciando a suspensión do mercadiño no seu lugar habitual. Manterase o 100% do sector da alimentación ao longo da Rúa Castelao, desprazando os postos do téxtil para a Praza Alcalde Segundo Durán, cunha participación do 50%. A instalación dos postos na Praza Alcalde Segundo Durán nos vai permitir facer un estricto control de vixiancia do acceso, no que se establecerá unha cabida máxima da plaza. Será obligatoria a desinfección de mans antes de entrar no recinto. Vixiaránse moi minuciosamente o control estricto das normas de prevención fronte a COVID. Estableceránse un sentido único de circulación
obligatorio para as persoas usuarias. Segundo o alcalde, non é algo definitivo. Segundo el, trátase dunha alternativa ao peche total do mercadiño, polo que non admitirá ningunha medida de presión por parte dos vendedores ambulantes contrarios a este traslado. Non vamos a consentir que pase o que aconteceu no mércores que decidimos tomar esta medida. Aquel comerciante que decida entrar na praza Alcalde II Durán co seu vehículo terá que facelo para montar o posto. Se non o fai, vai ser sancionado. Vai ser sancionado e vai ser desaloxado. Non entendemos que poda haber unha medida de protesta que podía ser legítima en outras circunstancias cando é algo voluntario e cando é algo alternativo ao peche. E a última actualización de datos na área sanitaria de Santiago e Barbanza deixa tamén un incremento notable no número de contagios en Boiro. Tras a Pobra é o municipio con máis casos activos, pasando dos 11 de onte aos 16. Noia suma hoxe un total de 13, un máis que na xornada anterior. En canto ao resto de concellos da zona, nesta área sanitaria, a situación mantense estable. Todos eles sitúanse na franxa de entre 1 a 9 casos activos nos últimos 14 días. O total de positivos na área sanitaria de Santiago e o Barbanza é de 303 fronte aos 285 de onte, o que supón 18 casos activos máis nas últimas 24 horas. O número de pacientes ingresados en planta aumenta tamén, pasando dos 19 aos 20. Pola contra, mantense en 3 o número de persoas ingresadas na unidade de críticos. A relaxación dos pasados días festivos tivo tamén os seus efectos en Pontevedra. A Policía Local da capital impuxo 48 denuncias entre o luns da semana pasada e onte. A gran maioría delas, ata 40, por infraccións cometidas entre o xoves e o luns, día de Pascua. Os axentes tiveron que intervir en 4 festas ilegais que deixaron 18 persoas denunciadas. O día 29 de marzo, en San Brais, detectase unha nave na que hai un grupo de 6 persoas que foron precisamente denunciados por non ser convivintes e por estar ali. O 1 de abril, nun local na zona monumental, na Rúa do Barón, no entorno da Rúa do Barón, un grupo de 8 persoas nunha festa sen gardar as medidas de seguridade e sen autorización para o encontro que estaban celebrando. O día 2, unha festa nunha vivenda particular en Alcalde Evia, e o día 4, outra festa particular en Valentín García Escudeiro, no que se denuncian a 5 persoas por non ser convivintes. As persoas que participaban nestas festas non eran conviventes e estaban incumprindo outras medidas de prevención da COVID. Así as cousas, as denuncias máis repetidas foron por saltar o toque de queda, que ata 22 persoas foron localizadas pola Policía Local na rúa a partir das 10 da noite, sen causa xustificada. Completan a listaxe de incumprimentos: non levar a máscara, con 4 denuncias; fumar na rúa sen cumprir a distancia de seguridade, con 3; e consumir alcohol na vía pública nunha ocasión. Ao contrario do que sucedeu en concellos veciños como de Poio, os axentes non localizaron ningunha autocaravana que chegara a Pontevedra dende fora de Galicia, a pesar do reforzo dos controis que fixeron no aparcadoiro dos antigos terreos de Tafisa. Avanzan a bo ritmo as obras da estación de autobuses de Pontevedra. Dende a Xunta calculan que a día de hoxe os traballos están no 60% e que estarán rematados a comezos do verán. A súa finalización suporá a posta en marcha da intermodalidade na cidade. A nova estación intermodal de Pontevedra será unha realidade no verán. Os traballos de remodelación integral da estación de autobuses e o axeitamento da contorna para unila coa do tren están ao 60% de execución. Supón actuar na fachada, na cuberta, tabiquerías interiores, pavimentos. Como ven, pois está avanzada e polo tanto en execución en breve pois haberá un impulso no que é a tabiquería interior. A praza de acceso fronte á estación de autobuses está prácticamente rematada. Tamén se está a traballar no itinerario peonil seguro para conectar a estación de bus e a de tren e o novo acceso dos autobuses dende a avenida Josefina Arruti. Aproveitamos para conectar Josefina Arruti coa estación, que non foi posible antes por múltiples razóns. E facemos tamén unha cousa moi importante, que é eliminar todo o tráfico de autobuses que pasaba pola avenida da estación por diante e que realmente, bueno, pois ahora mismo co acceso que ten por Josefina Arruti vai a ser moitísimo mellor
para a seguridade vial, para a comodidade dos propios autobuses e dos cidadáns, non? Outra das actuacións é a posta en valor do río dos Gafos. As obras destaparán outro treito do percorrido, atendendo a petición do propio Concello. Teño que decir que todas as aportacións que o Concello fixo para que esta praza e esta actuación tuvese a calidade urbana acorde co modelo de Pontevedra que estamos facendo, accesibilidade, tráfico calmado, en fin, calidade urbana, en definitiva, se recolleu no proxecto. As obras contan cun investimento total de 6 millóns de euros, dos que a Xunta chegou 4,6 millóns. Dende o Goberno Autonómico apuntan a que este proxecto é un exemplo de entendemento e colaboración entre administracións. Xunta e Concello de Pontevedra aproveitaron a ocasión para chamar a atención do Ministerio de Transportes sobre a circunvalación da cidade. Ambas administracións reclamaron o cumprimento do compromiso do Estado coa autovía A57, unha obra que aseguraron se está a desenvolver a un ritmo inadmisible. Bueno, estamos no mes de abril, empezando o segundo trimestre do ano, esas obras orzamentadas nos orzamentos xerais do Estado para Pontevedra, nudo de bomberos e seguir coa circunvalación, que a ollos vista está absolutamente ralentizada, creo que son fundamentais e, por lo tanto, temos que reclamar que eses compromisos se cumpran tamén, que xa viñan adiados de hai moitos anos, pero que agora mesmo se prometeu un impulso que non se está producindo. Por lo tanto, ofrecemos toda a colaboración ao Concello de Pontevedra para facer a forza e a presión que sexa necesaria. Comparto a súa preocupación pola necesidade de agilizar obras que son fundamentais para Pontevedra, especialmente a circunvalación, non só o tramo que se está executando neste momento, sino os outros dous tramos que son importantes para que teñamos unha vía alternativa desde Barro e que poida unir todos os polígonos industriais de Barro Meis, do Campiño a Reigosa e logo conexión con Vigo e coa Meseta, non é absolutamente fundamental. Eu quero recordar aquí que somos a única cidade que non ten unha circunvalación libre de peaxe. Bueno, iso en Pontevedra, en Vilagarcía, o Concello dá plantón á Xunta no inicio das obras de mellora da seguridade viaria no cruce de San Cibrán, en Sobradelo. Hoxe, coincidindo co arranque dos traballos, o delegado da Xunta en Pontevedra visitou a zona acompañado só por representantes do PP local. A actuación contempla a instalación dun paso de peóns regulado por semáforos. Esta mañá comezaron as obras de mellora da seguridade viaria na estrada autonómica PO 549 en Vilaxoán, no cruce entre a avenida de Cambados e a rúa San Cibrán. Ali vais instalar un paso de peóns regulado por semáforos. Ven a dar esa cobertura a todo o núcleo de residentes que hai aquí, que agora precisamente pudemos comprobar cando estábamos ali o que facían na actualidade, que non era outra cousa que ante a ausencia de pasos de peóns e a ausencia tamén de semáforo, que vai ser o que se vai a realizar, atravesaban polo medio da calzada. O delegado da Xunta en Pontevedra estivo hoxe no inicio dos traballos, unha visita institucional que ven evidenciar os desencontros entre o Goberno galego e o Concello de Vilagarcía. Malia seren convidados, ninguén do Goberno local acudiu ao acto. Sempre convidamos, neste caso, estamos no Concello de Vilagarcía, e sempre convidamos ao Concello de Vilagarcía, e de feito eu que me lembre do corto período que levo de delegado, fixen visita a Perreira e había representantes municipais do goberno, na vacinación masiva, no obradoiro de emprego que estivemos o outro día, e, bueno, nese sentido, sempre houve... Sí, hoxe foi convidado. E lamenta que o Concello non actuase con dilixencia a hora de impulsar este proxecto, unha execución que comeza con retraso por mor dunha autorización. Pero aquí se podía haber empezado moito antes por un tema a necesidade que tiñamos desde a Xunta de autorizar un enganche. Esa autorización tardou, considero que máis do debido, e foi o que motivou este retraso. Polémicas a marxe, o delegado da Xunta aproveitou tamén para felicitar os veciños da zona pola súa reivindicación, que agora se vai traducir nunha mellora da seguridade nesta intersección. A Garda Civil investiga a morte dun home na piscina de Dena, en Meaño. A vítima tiña 49 anos, era veciño da Armenteira, no Concello de Meis. Ampliamos de contado logo da publicidade aquí nas Novas do Día. Seguimos nas Novas do Día, aquí en Canal Rías Baixas. Unha nova vaga de roubos está a xerar unha certa preocupación entre os veciños e comerciantes da Pobra. Nas últimas semanas foron varios os furtos con forza realizados en diversas rúas do casco urbano. O último tiña lugar na fin de semana na urbanización O Lagar. A plena luz do día.
Foi esta pasada fin de semana nun dos pisos da urbanización O Lagar. Unha autoxenaria foi asaltada no interior do portal por un individuo que lle arrancou das mans o bolso que levaba. Colleuna totalmente desprevida. O botín apenas uns 15 euros que tiña na carteira. Por fortuna a muller non sufriu danos físicos, pero sí un gran susto. Unha semana antes, na rúa Venecia, un caso semellante. A unha señora roubábanlle tamén en plena rúa o bolso polo método do tirón. Esta nova vaga de roubos que se está a rexistrar na vila preocupa a veciñanza e tamén a comerciantes e hostaleiros. Estamos, claro, lógico que estamos preocupados porque ese individuo, además, dá as mesmas características, xa fixo abaixo 3 roubos e agora ven aquí. Imagínate, a veces nos despreocupamos en deixar o portal aberto, pero agora xa temos que coller máis precaucións, claro. Sí que hai, sí. Os veciños están preocupados, é normal. Sí que estamos preocupados, porque fai un tempo, non fai moito, cada día aparecía un coche roto, agora esta señora que lle roubaron o bolso, que estaba o señor no edificio, por exemplo, bueno, pues, así como lle roubou o bolso, de repente dalle un tirón e tira pola escaleira, ou, pues sí, estamos moi preocupados. Estes últimos roubos están a causar unha gran preocupación entre os veciños da zona, non só aquí na urbanización O Lagar, senón no resto do casco urbano. Os veciños demandan que se incremente a vigilancia na zona. Hai moi pouca vigilancia policial, temos moi pouca, parece que hai moi pouca policía local, solo dúas ou tres persoas. A ver, vese o coche da Guardia Civil por aquí de vez en cando, pero vamos, que é unha zona na que está habendo bastantes casos así de roubos en coches, agora isto. Sí, que pedimos, sí, xa está comunicado ao Ayuntamiento. Creo que non é de por aquí. A ver, pode ser de Boiro, pode ser de Ribeira, pero do pueblo non é. A Garda Civil abriu xa unha investigación para tratar de localizar a persoa autora dos feitos, que tería xa identificada. Todo apunta a que podería tratarse do mesmo individuo, a tenor do seu modus operandi. E a Garda Civil investiga a morte dun home na piscina de Dena, en Meaño. O corpo do varón foi rescatado sen vida do fondo da piscina onte o serán. Os encargados de recuperalo foron efectivos do Servizo de Emerxencias de Sanxenxo que interviron a petición do 112. A vítima tiña 49 anos, era veciño da Armenteira, no concello de Meis. Varias fontes apuntan a que na actualidade vivía en Dena, moi preto do lugar onde se produciu o suceso. Nesta tempada, a piscina está fora de servizo, tratarse dunhas instalacións ao aire libre que só se empregan no verán. Ao seu redor hai unha reixa que o home presuntamente tería que ter escalado para acceder ao recinto. Máis asuntos. O Concello do Grove di estar preocupado polo alto número de casos de violencia de xénero que están activos nestes momentos na vila. Hai 14, a maioría das vítimas teñen menos de 45 anos. Esta mañá o municipio aderiuse de novo ao protocolo Bioxen, que reforza a colaboración entre as forzas e corpos de seguridade do Estado e a Policía Local para protexer as vítimas da violencia machista. A subdelegada do Goberno en Pontevedra presidiu esta mañá a Xunta Local de Seguridade do Grove, na que o municipio se aderiu ao novo Bioxen, un protocolo de colaboración entre as forzas e corpos de seguridade do Estado e a Policía Local no marco do programa de seguimento integral das vítimas de violencia de xénero. A firma deste protocolo va a ser unha herramienta extraordinaria para mejorar todo lo que es la colaboración que ya teníamos con la Policía Local del Grove, para mejorar todavía más lo que es la lucha contra la violencia de género. Estamos renovando unha colaboración que leva xa tempo entre a Garda Civil e a Policía Local do Grove, donde temos asignadas principalmente este servicio, por suposto todo o corpo da Policía Local, pero asignadas principalmente dúas mulleres policías. No Grove hai nestes momentos 14 casos activos por violencia de xénero, case o 79% das víctimas teñen menos de 45 anos. Las edades de las víctimas y de los agresores, que es un dato que tiene mucha importancia, 0 casos menores de 18 años en el caso de las víctimas, 2 casos comprendidos entre los 18 y los 30 años, 9 casos entre los 31 y 45, 3 entre los 46 y 64 y 0 casos en víctimas, en personas mayores de 65 años. O alcalde do Grove alerta do elevado número de casos de violencia de xénero que se rexistran na localidade. Para nós temos que dicir que son moitísimas mulleres, 14 son mulleres
un número excesivo de mulleres que teñen que ser atendidas por violencia de xénero nunha vila como o Grove. O Grove non queremos, non podemos permitir este número de mulleres acosadas e en situación de violencia de xénero. O Grove é o sexto concello da provincia de Pontevedra que procede á renovación do Bioxen, un trámite que deben formalizar todos aqueles municipios que desexen permanecer dentro do sistema. O novo protocolo recolle o reparto de funcións e asignacións de vítimas entre as forzas e corpos de seguridade e adecúase ás referencias normativas actuais. E marchamos agora ata Ribeira. A localidade vai contar cun módulo cuberto de atletismo e de deportes de combate. A Corporación Municipal aprobou no último pleno un expediente de decreto extraordinario para formalizar o convenio que o Concello terá que asinar agora coa Secretaría Xeral pro Deporte. Os atletas ribeirenses poderán ao fin adestrar a cuberto. A capital Barbanzá será unha das localidades galegas na que a Xunta, a través da Secretaría Xeral para o Deporte, construirá un módulo cuberto. Segundo o alcalde Manuel Ruiz, a nova edificación virá dar resposta a unha bella aspiración dos atletas do municipio, en especial da atleta máis laureada ca que conta Ribeira, como é o caso de Ana Peleteiro. E ademais é unha bella demanda da nosa mellora embaixadora e da nosa mellora deportista, non? Ana Peleteiro todavía está nunha edad incipiente para o atletismo, con 25 anos, si todas as cousas van como debían ir, vamos a ter deportista de élite pola próxima década, e aparte de esa necesidade que xa tiñamos como pobo con noso deportista, dotarlle a Ana de unhas condicións axeitadas para que poda entrenar aquí nas largas estancias que ten no Concello, eu creo que era algo imprescindible. A Xunta foi consciente delo. Pero non só iso. Segundo o rexedor, o novo módulo servirá tamén para poder acoller un centro de tecnificación de taekwondo. Xa non só sería para esa persona que o poderá utilizar, pois 2 meses ao ano, senón para os que utilizan 12 meses ao ano, que son todos os deportistas e atletas de Ribeira, aparte de que se leva un módulo de tecnificación que temos pensado pois para o que son os deportes de combate. En concreto temos moi avanzado cerrar do que poda ser un centro de tecnificación de taekwondo e, polo tanto, é unha infraestructura que vai a servir para os nosos máximos exponentes en deporte. O atletismo e, por outro lado, o taekwondo, ca cantidad de reconocimientos nacionales e internacionales que ten. No último pleno, a Corporación Municipal xa deu a súa ratificación a un expediente decreto extraordinario que permitirá a formalización do convenio coa Xunta para a construcción do novo módulo. Un edificio cun orzamento de 1 millón de euros, dos que o Concello deberá aportar ao redor duns 400.000. A Xunta recibiu un total de 13 ofertas para facerse coas obras de rehabilitación de Ponte na Fonso. A actuación, que será sufragada pola Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, conta cun investimento de máis de 700.000 euros. A obra ten como obxectivo mellorar a seguridade desta infraestructura. A Xunta recibiu un total de 13 ofertas para executar as obras de rehabilitación e posta en valor de Ponte na Fonso, na estrada C196, que une os concellos de Noia e Outes. A actuación integral nesta ponte ten como finalidade mellorar a seguridade desta infraestructura e garantir así a súa conservación. O Goberno autonómico ten previsto investir nas obras máis de 700.000 euros, nas que se inclúen actuacións de vixilancia ambiental e o seguimento e control arqueolóxico, o tratarse dun ben catalogado patrimonialmente. As intervencións impulsadas pola Consellería de Infraestructuras e Mobilidade consistirán na sustitución do pavimento e tamén da varanda existente, que se atopa moi deteriorada. Ademais, levarase a cabo a limpeza dos paramentos exteriores do viaduto, co fin de mellorar o seu aspecto estético, eliminando os elementos danados da fachada da fábrica de pedra para mantela en bo estado de conservación. O proxecto tamén prevé 2 actuacións concretas para iluminar a calzada e para a iluminación monumental da propia plataforma, o que permitirá a súa posta en valor e unha notable mellora na seguridade viaria para vehículos e peóns. Ademais, colocaránse paneis informativos e cartéis de localización.
Vilagarcía non precisa dunha nova autorización de patrimonio para a retirada da cruz franquista da igrexa de Arealonga. Segundo indica a Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta, eses traballos xa foron autorizados polo Goberno galego no ano 2004. A solicitude do Concello de Vilagarcía chegou por rexistro a patrimonio pasado 29 de marzo, unha vez analizada a documentación presentada que incluía o proxecto técnico redactado polo arquitecto municipal. A Dirección Xeral de Patrimonio Cultural constatou que as obras correspóndense coas autorizadas en xuño de 2004. Patrimonio xa informou o Concello hoxe de que non precisa máis permisos. E agora falamos de turismo. A Mancomunidade Barbanza Arousa ven de convocar a todas as empresas do sector de Ribeira a Pobra, Boiro e Rianxo ao encontro para a creación de produtos, paquetes e workshops. Dende a entidade buscase posicionar o destino Barbanza Arousa a nivel nacional como un territorio de grandes atractivos ao redor do mar, a Serra do Barbanza e o Camiño de Santiago. Está previsto que a partir desta semana comecen a desenvolverse os primeiros contactos con todos os representantes do tecido empresarial. Están convocados os propietarios de empresas de aloxamento, restauración, axencias de viaxes e de organización de actividades de ocio e tempo libre. Os interesados en participar poden chamar tamén ao teléfono 722 755 140 ou enviar un correo electrónico a productobarbanzaarousa@gmail.com no que facilitarán máis información. Máis cousas, xa hai data para un dos concertos do ciclo Voices Verán do Concello de Pontevedra que tivo que ser aprazado por mor da pandemia. Trátase da actuación do grupo estadounidense, a ver se o digo ben, de Jayhawks. Actuarán o 10 de xullo na esplanada do recinto feiral. Poñendo a funcionar a maquinaria cultural que, como ben sabedes, pois nesta cidade é unha máquina bastante potente, con maquinistas moi activos e moi activas e que nos enche de alegría pois poder ir comunicando o reinicio de proxectos que por as circunstancias da pandemia foron quedando atrás. Cando os estadounidenses que traerán ata Pontevedra o seu estilo marcado polo country e o rock, actuará un grupo galego sobre ensáns Os Amigos dos Músicos. O concerto será ao aire libre para ampliar a capacidade e garantir as medidas de seguridade. De feito, a organización prevé que asistirán entre 600 e 800 persoas, aínda que a cifra final dependerá da situación da pandemia. En principio, está prevista a instalación de cadeiras para que os asistentes gocen do concerto sentados. As entradas xa están á venda en a taquilla por un prezo de 24 euros. As persoas que mercaran os seus pases antes poden solicitar a devolución completa ou a diferenza que haxa nos prezos. Pois así chegamos ao remate das novas do día por hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega o tempo. Graciñas por estaren aí. Adeus.